dá problemas o inicio en función do kernel, é dicir, sabéis que non é compatible coa CPU, pois aquí podemos escoller ben o primeiro que é Shinpai, que é un 32 bits ou un 64 bits. Si temos problemas de vídeo, non me quere coller, nas opcións de vídeo nos permite escoller modos seguros. Este Trident Toshiba é un sistema único de arranque, só meninos dispón del, é un driver que foi construído especificamente. Podemos decir que tanto Minino como Pícaros son os únicos sistemas operativos baseados en Linux que funcionan en tarxetas Trident. Son os únicos. Trident é unha tarxeta incompatible a gas con un driver específico que casualmente fixémolo para Toshiba, para os portátiles Toshiba, e vai con Trident. Temos unha serie de utilidades, probar a memoria RAM, bueno, os cargadores, estes son para equipos moi antiguos que necesiten a través dun USB por PCMCIA, para os equipos que non teñen disco duro, perdón, que non teñen CD, que non teñen USB e o CD está averiado, que é moi típico nun equipo antigo, ou non temos o CD, temos un USB, e entón desta forma permítenos arrancar desde, o sea, ten USB pero non arranca desde USB. Explícome. Entón, esta opción permítenos arrancar desde calqueira USB, inda que en principio o sistema non permita facelo. Vale. Depois temos o instalador básico. O instalador básico ten dúas opcións. Vou facer agora un conato de instalación. Lanzámolo. E o instalador básico, en principio, se o vamos a instalar nun... Aquí foi ese sinal de aí. Aí está. Si vamos a instalar nun equipo que ten un disco duro e é o único sistema que vamos a aplicar o Pícaros, por exemplo, o típico, temos aí un vello portátil que lle vamos a dedicar os cativos. E entón, tal. Bueno, entón podemos empregar fixo algo raro aquí. Bueno, pues acabo de cargarme o meu disco. Acabo de cargar o arranque do meu disco. Bueno, vamos a ver. Pues nada.
Bueno, teño que, como xa me fixen esta desgracia, xa non me lo podo explicar ben. Esta opción, cando arrinca, preséntanos dúas opcións, que é a manual e a automática. A automática solamente nos pregunta o idioma e xa fai todo, formatea, fai todo o traballo. Se empregamos a manual, permítenos formatar, se xa temos o USB ou o disco formatado, pois empregar o que xa este formatado. Vai nos pedir un par de datos moi básicos, vale? E depois temos a instalación avanzada, que xa nos permite manexar dentro de distintos discos, etc. Unha vez que o temos instalado, arrancamos da mesma forma. E aquí temos 32 ou 64 pícaros, os outros non nos contan. Iniciamos. Ben. Aquí temos bueno, este escritorio básico. Entón aquí moita xente nos dice sobre todo os mestres, non? E non podemos configurar isto, cambiálo ou demais. Bueno, pois fixadevos que temos o sistema tradicional de menús que conocemos, ou ben temos aquí unha barriña con unha serie de ferramentas, de utilidades. Terás a opción de duplicar a pantalla, que salga tamén polo achegamento. Duplicar pantalla. Sí, vale, sí, va. Vamos a ver. Teño aquí ou aquí. HDMI. A vos... 1280 por 720. 1280 por 720. A ver se podes poner este. 1280 por 720. Vou a poñer tamén un ton EDP1. A ver, espera. A ver. Bueno. Está duplicado, está. Bueno, falábamos. Entón temos dentro das utilidades de menino, podemos, por exemplo,
escoller o estilo de escritorio. Dentro do estilo de escritorio temos xa preconfigurados unha serie deles. Vamos a ver un básico que é o mismo estilo que ten o menino. Donde te quitedes un escritorio básico tamén, normal. Vamos a ver ahora outro estilo. Aquí temos un escritorio mate, donde temos tamén, aquí arriba temos o menú duplicado, o menú en forma gráfica. No, perdón, aí disparei o navegador. Vou facer aquí, por exemplo, este. Aquí, sin embargo, os menús quedan, digamos, cos iconos así infantiles por unha razón. Os cativos, isto resulta tremendamente complexo, complicado leer as iconas moi pequechiñas, e entón isto está todo duplicado neste tipo de lanzadores, este tipo de menús, onde os nenos ven as iconas grandes e tal. Por iso non se cambian estas iconas, pois son iconas concebidas para os nenos, para os cativos. Vale. Temos outra opción máis, que traballar se fora, por exemplo, unha pantalla táctil, para os equipos que o permite, que é a configuración tablet. E algunhas outras máis que hai por aí. Ben, unha das cousas que sempre facemos aquí. Aquí non temos os menús, estos ten que estar aquí. Pois, señores, temos unha serie de sistemas máis, pero vou volver ao Pícaros, porque é o que nos interesa ver, pensando nos nenos. Entón, vamos a ver. Temos o Home, por exemplo.
Se vos fixades, sempre cando pechamos unha xanela, fai un efecto, vale? Calquera. Pero cada vez o efecto é distinto. Os efectos van indo ao chou. Vale. Pero cando facemos por exemplo, un minimizado, sempre o fai do mesmo xeito. Para que? Pois para algo tan simple como que vamos a ver. Imaxes. O cativo ve donde se vai. Vale, sempre. Sempre empregamos ese sistema, ¿no? Si, por exemplo, temos dúas xanelas, sempre temos un efecto que cada vez que facemos entrar unha xanela en foco, o cativo ve como a outra, vamos a dicir, como se nos van movendo, ¿no? Temos que pensar, estamos pensando sempre en clave cativo. Vale? Podemos facer cousas simplemente levando o rato. Se o levamos neste canto, o que vai facer é repartirnos, vamos a abrir algunhas máis para que o vexamos un pouco máis, ¿no? Abrimos a que queremos, ou se teremos o rato aquí abaixo, entón, vale. A versión 2019 facendo un que creo que se non lembro mal deixámoslo con control. Con control e facendo este movimento ábrenos o efecto do cubo. O cubo está cheo de peixiños e entón, pois, bueno, podemos traballar aí co rapaz, ¿no? A segunda razón de que teñamos este tipo de menús aquí, así, e non, o sea, ademais destos, dices, bueno, se temos un, por que outros? Pois, bueno, aparte de que para os cativos sea máis visual, nunha pizarra digital é moito máis versátil para manexar. Ir co dedo, pegarlle aí, vai nos permitir manexar moito millor, non? Depois, outra das cousas que podemos ir analizando son, por exemplo, vamos a ver, en Firefox, por exemplo. Claro. Esto era ese. Ben, temos xa cargados pois un montón de engadidos, de complementos para que, porque a idea de Pícaros é que un cativo poida traballar sin necesidade de facer ninguna instalación, incluso que poida traballar casi sin conexión, ¿no? Pero para algunhas cousas, vedes, por exemplo, todo isto que está aquí son todo ferramentas para os cativos, xogos, etcétera, que xa están seleccionadas. Pois, bueno, os bloqueos de publicidade, todo este tipo de historias xa temos aí preparada. Con Inkscape pásanos exactamente o mesmo. Temos filtros, extensións, todo o que vos poidades imaginar xa preparado e instalado.
no GIMP, por aquí, aquí está. No GIMP podemos facer cousas, vou facelo un pouco de outro xeito. Vamos vir aquí, vou vir ao cartafol persoal. Descargas. Por exemplo, collo esta foto. Por exemplo, vamos a ver, vamos a facer así unha cousiña coa ferramenta de selección. Veña aquí. Teño aquí no filtros. Non é aquí. Realzar. Vamos a aceptarlo así. Digamos que procese. Vale, xa cos filtros xa incorporados para poder facer cousas sinxelas sin necesidade de complicarnos a vida. Non sei se vou deixalo aberto. Outra das opcións que veñen así como moi ben preparadiñas tamén é o propio LibreOffice, non? Entón, eu no LibreOffice teño aquí, por exemplo, perdón, este é o Draw, non é o Draw que eu quería abrir. Entón, eu collo isto e lle digo que o sepale por sílabas. Podo deciros que podedes molestarvos en buscalo. Esta utilidade só vais ter en Pícaros. Temos outra forma que separala por cores. Ou incluso podemos cos arquiños e por cores. Podemos facer que este texto, aquí non o vades ver, que este texto sexa lido pola máquina. Claro, aquí non temos saída, non oídes. Pero con esta opción podemos directamente, o sea, permitimos que o lea. Xa que estamos falando do lector, vamos a este é un caso, un exemplo clásico, é un libro de texto que foi escaneado e temos un ¿por que non me está collendo? A ver.
Pasa que vos non estades escoitando, pero se eu selecciono un texto aquí, que para que con esta combinación non nos permite ver ben, e premendo aquí no lector, está facendo unha lectura. Por exemplo, cando si temos nenos con problemas, incluso de dislexias e así, pois estos poden axudarnos. Temos o lector en varias posicións, vale? Unha opción que temos tamén no LibreOffice Writer é que, bueno, aquí teño aberto o LibreOffice Writer, pero eu veño aquí e collo esta, perdón, eu teño este cartafol con unha serie de imaxes, vale? Entonces eu veño así aquí e aquí temos os complementos. Entón, crear un fotoálbum, veño aquí a este cartafol, non este, aquí temos un caso de como facer pasar aos nenos unha secuencia de fotos simplemente facendo unha carga directa e xa nos dispara toda unha presentación. Isto parámolo e agora aquí podemos o que queiramos editar, poñer textos, poñelo todo bonito que nos apetece. Pero como vedes, está feito para simplificar ao máximo o traballo. E aquí entra un novo concepto. Iba a dicir o traballo na aula. Falamos dos nenos xogando e tal, pero agora podemos falar da aula. Na aula, como vos comentaba ao principio, pois non mala a veces pois porque o profe se poña el, en vez deste escritorio, se poña un dos que vimos antes, o de menino, o de mate, que ten así un aspecto máis serio. Todo o sistema está concibido, está cargado de ferramentas para a xestión da aula. Podemos desde facer unha instalación completa na aula dirixida desde o equipo do profesor, ter todo nomeado, está configurado xa para empregar EPOPTES, para poder monitorizar un a un cada un dos equipos dos alumnos, poder capturar a pantalla de cada un dos alumnos, ver o que está facendo, se está facendo payaso, incluso pagarlle o equipo. É dicir, temos o control total empregando este, como vos digo, o EPOPTES. Para isto temos ademais moitas outras ferramentas que son propias dos profesores. Aquí non é. Mira, esta é unha ferramentilla, esta aquí é a Lea, que está aí, acabo de vela. Vamos a poñela aquí. Ten unha ferramentiña moi básica, moi simple, que nos permite, por exemplo, crear unha nova lista. E esta lista, por exemplo, temos, por exemplo, un listado cos nomes dos nosos alumnos, ten que salir o encerado a explicar algo. A ver quen sale. Tocou a Xela. Temos que traballar cunha palabra. Podemos ter listas de palabras, podemos ter toda unha serie de historias. Aquí, co botón dereito, temos, guardamos, recargamos palabras. E podemos buscar
utilizar as listas, por exemplo, vamos a traballar cunha palabra, escoller que palabra coa que traballar, vamos a escoller un tema para traballar. Entón, temos un listado de temas, podemos ir así, e o que facemos, pois eso, facer un pouco máis levadeiro o traballo, non? Fixadevos, aquí temos, digamos, estes son os accesorios, que é o plumier que ten o alumno, podemos xestos para controlar o escritorio, podemos ter unha regla no escritorio para poder ir traballando. Esta regla pode ser en píxeles, pode ser en picas se estamos traballando con textos, Pintascreen ten un concepto peculiar. Pintascreen o que fai, se vos fixades, é unha captura do escritorio. Sobre este escritorio podemos ir facendo notas, podemos escribir, podemos subliñar, é dicir, temos un montón de ferramentas para poder facer notas, explicar, por exemplo, non sei, temos unha imaxe, por exemplo, unha balea, para explicarlle un rapaz, isto burato que ten aquí é polo que respiran, etc. Isto son as barbas, etc. Non? E con escape, pois xa saímos desa historia. Vale? Hai algún caso, podemos verlo aquí, iba a falar así, vamos a ver, escollendo calqueira destas categorías, se nós facemos o retroceso, a flecha atrás, subimos un nivel e entón aquí temos, digamos, estos mismos apartados, máis outros, como lugares, e temos, por exemplo, este que é o sistema. Estos lanzadores son específicos, non teñen absolutamente nada que ver cos conceptos que temos de carga de paquetes, e entón estos están nun repositorio de Galpón e actualizanse con esta ferramenta. Cada X meses podedes darlle aí para que se hai unha ferramenta nova ou mellorada ou algo, pois xa actualiza. Que fai é descarga, ten dúas opcións, unha é eliminar todo e descargar todo limpo de novo, ou simplemente engadir as cousas novas que existen. Vale. Outra das cousas que podemos facer é dicir, por exemplo, vamos a ver, en este caso aquí non é o caso, pero vamos a ver, por exemplo, aquí, en outros, non? Entón, por exemplo, aquí en outros temos toda unha serie de ferramentas que moitos os que sodes profes xa coñeceredes, como JClick, Catalecto, incluso Cataluga, que son ferramentas que se están empregando moito. Vemos que hai cartafoles, por exemplo, este cartafol de mates, quere decir que dentro hai aplicativos para facer matemáticas lúdicas, para xogar coas matemáticas, pero dentro deso temos outro cartafol no que hai traballo de funcións, por exemplo, podemos ir a xeometría traballando con reloxos que a xente o emprega, vale. Pero aquí, por exemplo, que era o que vos quería mostrar, supoñamos que dicemos, no, pero que non quero que os nenos teñan acceso a este test, porque este e-test do servidor é para o servidor que temos para o control da aula, e entón non quero que os nenos poidan acceder a esta ferramenta, non? E entonces esta ferramenta é tan simple como mayúsculas, botón dereito, e
ocultar ou mostrar. Vale. Xa non está. Ben, pero ahora queremos recuperalo por la razón que sexa. Entón, con control H activamos todo o que son os agochados, estas son o ficheiro de traducción, e entón outra vez o mismo, mayúscula, botón dereito, amosar, e xa está. Xa os temos outra vez aquí a man. Nestas opcións que dicía eu, indo arriba aquí, en sistema, temos dúas ferramentas moi interesantes, que a veces son ferramentas de principio de curso. Recuperar ficheiros borrados en dispositivos USB, memorias SD, etc. Bueno, este é un programa que nos vai permitir, se non foron reescritas, que foron borradas por erro, calquera cousa, recuperar todo ese material. Simplemente collemos o dispositivo, fixemos que moitos destes dispositivos, é importante estar atentos ao que nos dicen, e entón temos que montamos o dispositivo e o arrastramos sobre esta icona. Arrastramos sobre esa icona e listo, xa está. Xa el comeza a traballar. E outro dos que utilizamos tamén moito é este, Repes. Aquí temos, por exemplo, podemos coger un cartafol ou un feixe deles e tal, ver se temos ficheiros repetidos para liberar espacio. O cartafol, arrastrámoslo sobre isto e xa nos vai liberar os ficheiros que teña. Vai nos decir que ficheiros temos repetidos para que os podamos eliminar. Vale? Non eliminar, vai nos decir que ficheiros, polo menos dos ficheiros que teñen digamos as mesmas características. Pois comprobámoslo e borramos ou non borramos según nos parezca que debe ser. Vale. Para que vexades un pouco como funcionan estos ficheiros de arrastrar, vadelo ver enseguida, abro aquí, imaxes, menino descargar, abro aquí, collo esta foto que teño aquí. Vichedes o que pasou coa foto? Bueno, por si non o vichedes moi ben, volvo a facelo outra vez, xirar a esquerda, collo a foto, deixo aí en riba e xa temos a foto xirada a esquerda, simplemente soltando de arriba do icono. Bueno, aí vades a topar en Pícaros moitas ferramentas que non están en ningún outro sistema operativo, en ningún outro, ni siquiera si sodes dos que andades a mirar polas xanelas, polas fiestras, polas ventás, como lle chaman algúns, que non vades a topar moitas de ferramentas, cousas tan extrañas como que, por exemplo, aquí temos, sería a ver, espera, onde que tengo? As guairas, outros. Miguel, este é o que lle gusta a túa nera, non? O estelario. Pois, a ver, agora non atopo onde se me meteu.
Porque hai unha ferramenta que todo o mundo quere que funcione en Linux, non funciona. A ver onde o teño aquí. Aquí está. Non funciona en Linux, Agax en Pícaros. En Pícaros sí nos funciona. O Taxedo. Taxedo permítenos crear nubes de palabras con formas, con diversas, es decir, podemos dar forma de peixe, forma de corazón e tal, a partir dun listado de palabras que nos ponderamos, creamos os conceptos de digamos, estes conceptos de palabras. Bueno, depois estos xoguetes que vedes constantemente no rato, hai un feixe deles que veredes que aparece tamén un pingüino en plan Superman, cosas dese estilo. Son xogos que están lóxicamente pensados para os nenos. Temos, por exemplo, en oficina, temos unha ferramenta moi interesante que recopila. Temos que preparar un traballo sobre... Bueno, aquí xa vedes, hai un exemplo: la Alhambra, la Mezquita de Córdoba, Giralda, Catedral de Santiago, la Puerta del Sol. Queremos facer un traballo de monumentos. Necesito 2 mostras de cada unha. Bueno, vamos a contar o que está facendo. Está indo a Google Images e está buscando la Alhambra, vai hasta que colle 2 fotos de la Alhambra, 2 fotos da Catedral de Santiago, 2 da Xiralda, 2 da Mezquita de Córdoba, 2 da Porta do Sol. Imaginades o traballo que se vos poñedes vos a facer esa busca. E así, nun santiamén, collo, xa teño un feixe de imaxes para poder traballar cos rapaces un tema. Vale. Xogos. Aquí temos os xogos básicos. Son xogos puramente ditos, os que todos conocemos, pero temos ferramentas. Tiñamos antes aquí, por exemplo, en Mates, Bingo Edo. Bingo Edo é un xogo tamén noso, realizado para Pícaros, podes ver aí abaixo, está feito en Gambas. Entón, bueno, ten desde a xestión do bingo hasta a xogar. É un bingo no que aquí temos que xerar os cartóns. Entón, por exemplo, podemos escoller o tipo de cartóns, podemos escoller os números. O secreto é, vouvolos poñer, porque poñernos a configurar agora un pouco complexo e eu non o domino. Queremos traballar a táboa do 9. Entón, temos todos os multiplicandos do 9. E entón, nos cartóns, o que temos son pois esas 7 ou 8 opcións, 9 por 1, por 7, por 24, por 3, por 2, e o que nos vai a máquina cando canta o número, o neno ten que atopar cales son os multiplicandos que dan ese número. O sea, no seu cartón ten que atopar ese
eses multiplicándos, non? Podemos facer, por exemplo, é que os nenos atascan sempre co 9x9. Pois podo decir que todos os cartóns leven o 9x9 para que lle toque a todos. É dicir, podemos ir determinando táboas. A complexidade da táboa pode ser desde os 10 números básicos ata complicar todo o que cairamos, vale? E despois temos, porque creo que xa nos toca ir pechando, non? Ben, vou a pechar con dúas ferramentiñas moi simples, que son aquí non notemos, pero aquí seguro que sí. Ahora non vou a... Bueno, vedes todos... Aquí está. O congelador. O congelador permítenos, nun momento determinado, nos facemos unha configuración e permítenos facer unha instantánea de como está o escritorio nese momento. De forma que os rapaces poñense a traballar, argallan tal, descolocan todo e nós podemos volver a recuperar esa congelación que temos feita do escritorio, non? Iso é moi interesante na aula, unha cousa que nos pediron varios profesores, porque incluso rapaces que o facían a mal, que desconfiguraban todo e entón co congelador pois queda solucionado. E a outra precisamente está aquí, está aí detrás o desenvolvedor, que unha ferramentiña que é o pecarrechos. Bueno, eso, haberá que facer o que haya que facer, pero bueno, entre outras, establecer contrasinais, etcétera e tal, non? No, o pecarrechos funciona cun sistema que é un sistema non coercitivo. Foi pensado para que fora non coercitivo, é dicir, todos os sistemas que hai podes usalo de 8 a 9, de 8 a 9. En pecarrechos a filosofía é distinta, podes usalo unha hora ao día. Podes usalo 20 minutos agora, 20 minutos despois, 20 minutos máis tarde. Cando cumplas os 60 minutos, que fan a maioría dos sistemas? Apáganse. Pecarrechos o que fai é sobrepón unha capa física, unha imaxe, que oclúe todo, co cual, entón, nese momento, pódese pedir auxilio. Oh, papá, que non me dé tempo a acabar os deberes. Entón, papá pode vir liberar o pecarrechos, xa ve se eran deberes ou non eran deberes, e podeche facer unha prórroga de tempo. Pecarrechos podes programalo para decir, pois todos os días unha hora, o sábado 2 e o domingo 4. E entón vai estar traballando conforme ese sistema. Incluso creo que tamén hai fixéramos unha combinación para que os festivos tamén se puderan programar, etcétera e tal, non? E entón, pois que traballe sempre sobre esa base. E xa o último, que é un pouco o máis especial, é todo o que hai de ferramentas para PDF. Comprimir PDFs, escanear directamente a PDFs, facer un panfleto directamente. Recortar PDF é moi útil porque nos permite nun PDF facer un recorte das manchas negras que suelen quedar cando se fan fotocopias. Entón, se escaneamos unha fotocopia que xa ten esas manchas, ou se a hora de metelo nunha destas grandes fotocopiadoras escáner quedou torto e colleu algo que colleu en negro, pois con isto podemos recortalo un reorganizador e depois poder unir os
os documentos. Ferramentas tamén atopamos aí en outros sitios como PDF Mod, etcétera, que nos permite, por exemplo, extraer imaxes do PDF, un PDF multipáxinas separalo se é un PDF de 10 páxinas, pois facer 10 PDFs distintos para poder utilizar un ou outro o que se terce, vale? E podíamos estar falando horas e horas e horas porque paquetes aí para todo o que queirades. Bueno, si tedes algunha pregunta, pois ben, si non? 5 minutos. Non sei se comentaches onde está, en que colexios está instalado Pícaros, e que nos comentaras onde está instalado, e canto tempo leva, e que opinas. Bueno, sí. Bueno, Pícaros, vamos a ver, leva funcionando desde 2011, que foi a primeira versión. 2011. Aquí en Galicia tuvo máis ben pouca sorte, entre outras cousas por culpa da ineptitude clásica da administración. En algúns colexios intentouse instalar, pero os colexios estaban a favor e tal, pero atopábaste con que o propio colexio, pois, milagrosamente non tiña acceso a internet. Milagrosamente, o sea, todo o colexio teña, pero as aulas de infantiles non podían acceder a internet, tal, non? Nunca, a administración nunca fixo unha aposta. Aposta que se fixo o goberno de Navarra, que non só fai cursos de formación para o profesorado no manexo de pícaros, senón que está instalado en 16, o sea, é instalación absoluta en 16 colexios de Navarra. Instalación absoluta. Unha cousa que non vos dixen, pero que é moi importante, como? A canle de Pícaros, donde tedes manuales para aprender a facer todo o que se vos ocorra, desde manipulación, o sea, isto é, por exemplo, o manexo nunha tablet, Pícaros instalado nunha tablet, como facer un derivado de Pícaros directamente, por exemplo, os puzzles matemáticos, como construílos, como traballar con Pícaros en equipos con moi pouca RAM, é dicir, temos son 30 tantos, me parece. Podedes velos directamente en minino.galpón.org, podedes vir aquí a videotutoriais, donde temos aquí este último. Antes falábamos do sistema para recuperar, pois aquí tedes un manualciño para usalo, un manual para manexar o Bingo Edu, como facer, o sea, como crear un disco deste tipo de arranque que nos permita manexalo en equipos, por exemplo, donde temos un Windows con EFI, e entón poder que arranque sin problemas nun Windows con EFI. Vale? E bueno, así... Comentaches algo sobre Minino? No, de Minino non falamos. Quedanche 2 minutos, estaría guai. Bueno, Minino son... Vamos a ver, Pícaros nace... O primeiro que fixemos foi Minino. Minino é unha distribución de moi baixos recursos pensada para traballar con equipos obsoletos. En principio, que ten moito éxito, por exemplo, en institutos, especialmente en Madrid, onde hai moitos institutos que teñen instalado, moitos,
De feito, hai unha canle de profes de institutos onde se comparten as versións que se fan entre eles do Minino, porque a parte Minino ten unha ventaxa e que permite, con instrucción moi sinxeliña, crear unha copia xa instalable para poder difundilo. Entón, os profesores o que fan é collen un Minino, instalan o que a eles parece oportuno, inmediatamente fan unha ISO e a reparten entre os colegas, non? Pois os de tecnoloxía fan unha cousa, os de literatura fan outra, poden incluso ter así repartidos. E, bueno, está concebido o Minino para traballar en equipos vellos, que é o que teñen normalmente en moitos centros escolares e tal, non? Sobre esa base, Antonio empezou a facer unha adaptación para o fillo, que acabou, como ele é mestre e a muller é mestra, acabou sendo dos colexios e acabou sendo o Pícaros. Entón, Minino permite traballar en equipos de ata 12 anos, incluso máis, pero polo menos de 12 anos de antigüidade, funcionando perfectamente. Se alguén ten interés en velo traballar, podedes velo traballando aquí neste equipo, que é un equipo que ten 12 anos. Vale. Antes de que nos voten, algunha pregunta, algunha consulta? Digo que nos queda un minuto. Sí, no, por eso digo, se alguén quere preguntar algo ou facer... Media, unha máquina media. Si vedes aquí, por exemplo, na propia web de Galpón, cando vides a descargas, Temos que terminar. Sí. Se queren responder preguntas... Sí, por eso, sí. Entonces, mira, esto aquí tedes os requerimentos mínimos. Un procesador P4 a 1500 MHz equivalente, 512 megas de RAM e 10 GB de disco. Son reales, vale? Funciona de verdad. No, como por aí outras que che dicen esto pouco, pero despois... Entendes? Non sei, funciona, claro, se vamos un poquinho máis arriba, pois ten máis soltura, etcétera, non? É dicir, aquí estuveche desvendo efectos especiais. Según se instala, non hai efectos especiais. Sí, bueno, sí, é verdade que isto convenía. Os efectos especiais son, ahora se anima aquí, creo que aquí, en efectos visuais. Aí actívalos e desactívalos. Inténtalo, oye, que resulta que os efectos visuais, sí, claro, necesitan un poquinho de máquina para moverse e tal. Que non, quitas os efectos visuais e xa está. É un último comentario, porque moi parvo. Temos, se vedes os botóns de pechar, minimizar e maximizar, están cambiados. Vedes que está o de pechar está para aquí. Pois está feito con toda a mala intención. Está feito a propósito para que os nenos non se trabuquen. E ademais, por exemplo, para minimizar temos un verme, porque con minimizar o que facemos é agochalo. De acordo? A bolboreta que fai é liberalo, abre, entendes? E a araña que o come. ¿No? Temos eso apartado porque entre os tres, se os tres están xuntiños, os nenos se trabucan e sempre pechan o que non queren pechar e tal. É unha cousa que está aí funcionando, aí oculta, que non se ve, é unha ferramenta que impide que si se lanza algo e tarda un rato en contestar e o neno se pon e volve a dar, empeza, oye, que lanzaches 20 veces, no, solo lanzou unha, porque está configurado de tal forma que se hai unha orde enviada non reconoce máis.